Saúdos dende Muros, o escenario desta nova entrega de Soltando Estacha, o programa resumo da Liga Galega de Trañeiras Trofeo Xunta de Galicia. Na primeira fin de semana de agosto, coa parentes na Liga B femenina pola coincidencia co Campeonato de España, a Liga B acaparou toda a atención. Sábado 5 de agosto celebrouse a sétima edición da Bandeira Muros de San Pedro, sétima xornada da segunda división masculina. Volvía a Liga B a este concello 15 días despois da regata de Esteiro. Nesta ocasión, os 6 equipos remaron no campo do Porto de Muros e na primeira quenda arrancaron Ribeira, Salgado Perillo e Chapela Uofco B. Regata 6 longos, con mar complicado, entrando vento de costado, e o segundo parcial iniciaba o Ribeira con 7 segundos de vantaxe sobre a filial de Chapela e con 17 respecto a Salgado Perillo. Superioridade da Mar de Sagres, que se confirmaba ao encarar a segunda ceaboga. Sacaba pica o seu proel Rodrigo Teixeira e Ribeira viraba claramente en cabeza. 11 segundos por diante de Chapela Uofco B. Salgado Perillo seguía pechando esta primeira quenda. A clase de Ribeira non deixou de ir a máis. O equipo adestrado por Jesús Silva está crecendo co paso das regatas na súa primeira temporada na Liga B. Así se estonaba a cuarta virada, un cambio de sentido no que a súa diferenza en relación a Chapela Uofco B era de 17 segundos. Iniciaba o quinto e penúltimo longo en marcación patroneada por Daniel Capel. Cruzábanse o redondeláns con Salgado Perillo. Temporada difícil para o histórico conxunto Oleiros. Ano de transición que están sacando adiante a base de moito compromiso. Aproximábase Ribeira ás bollas de meta. Triunfo incontestable na súa quenda para Mar de Sagres, unha semana antes de remar como locais na súa bandeira. Bueno, salimos a ver o que pasaba un pouco, remando, eso sí, claro, co vento que viña de costado, variante, asentamos un pouquiño véndonos en cabeza. Segunda a 20 segundos, finalizaba Chapela Uofco B e a primeira quenda da bandeira Muros de San Pedro pechouna Salgado Perillo. Faltaban 3 embarcacións por entrar en escena, as 3 primeiras na xeral da Liga B, a anfitriba líder Muros Esteirana e a polo Carreiro 1, a Megrove polo 2 e Mugardos a Cabana Ferrol polo 3. Ao remate do longo inicial chegaron as 3 moi igualadas, separadas por menos de 4 segundos, pero a primeira virada aproveitou unha Muros Esteirana para rachar a regata. O equipo que luce a camisola amarela da Liga B e que buscaba o seu sexto triunfo consecutivo alcanzou a segunda ceaboga con 10 segundos de vantaxe. A igualdade mantíñase na pugna pola segunda posición con Amegrove e Mugardos a Cabana Ferrol virando prácticamente unísono. Con Muros Esteirana a outro nivel, a emoción centrábase no pulso entre a Pabliño e a Bestarruza. Na anterior xornada os do Grove superaran por primeira vez esta campaña aos de Ferrol Terra. Rumbo a cuarta virada, Muros Esteirana intratable. A tripulación adestrada por Beni Fábregas. Só se lle escapou a victoria este curso na contrarreloxo inaugural da Liga celebrada no Lago das Pontes. 22 segundos de vantaxe sobre Amegrove, que ia lixeirísimamente por diante de Mugardos a Cabana de Ferrol. Sensacional virada da Pabliño, da terceira clasificada na xeral da Liga B, que no quinto e penúltimo longo distanciaríase da Bestarruza. Champa final de Muros Esteirana, que diante da súa afección conquistaba a bandeira Muros de San Pedro e sumaba o seu sexto triunfo consecutivo. Eu creo que foi finais do primeiro e o segundo longo foron decisivos. Foi onde marcamos así un treito un pouco máis amplio e creo que aí se marcaron as diferencias. O equipo empezou a remar un pouco máis relaxado e eso pues, beneficiounos, claro. Non estaba moi sucio porque era mar de costado, con vento, había momentos que facía refachos, non era fácil, non. A 25 segundos de Muros Esteirana rematou Amegrove, un segundo posto que case que sou a vitoria para os amarelos. Ao decantar o seu favor o vibrante cara a cara con Mugardos a Cabana Ferrol. Terceira posición na quenda e na regata para os de Ferrol Terra, ao mellorar o tempo marcado por Ribeira, a gañadora da primeira serie. Como vemos nesta tábua cos parciais da xornada. Os mellores tempos dende o primeiro ao sexto longo marcounos Muros Esteirana, indiscutible gañadora da sétima edición da bandeira Muros de San Pedro. O seu patrón, Iago Leis, festexaba o triunfo coa bandeira e vestindo a camisola amarela da Liga B. Unha competición que a falta de 2 xornadas lidera Muros Esteirana con 7 puntos de colchón
Respecto a Mugardos, a Cabana Ferrol, terceira Megrove, cuarta Chapela Uofco B, quinta Ribeira e sexta Salgado Perillo. Dende Muros, isto foi todo. A vindeira semana máis Soltando Estacha, non o perdan. That I've struggled to find can now be shared with you because you showed me the light.